Entón, vou dicir que cando falamos da igualdade temos que recordar que inclúe tamén a de xénero. Non é bastante solo convencional ou nas leis, hai que leválo tamén á práctica. Sobre todo en oportunidades, non? Como acceder ao ensino, un traballo, a postos e cargos, a elexir a túa parella, a decidir o que facemos co noso corpo. En canto a Europa, en relación á educación, partindo da base dunha Europa laica, a educación ten que ser igualitaria, incluindo o nivel universitario, sin segregacións, e cunha formación dos dereitos e igualdade de xénero. A Europa da cidadanía e dos povos ten que apostar e defender os dereitos sociais, educativos e reproductivos. Precisamos dunha sociedade na Europa que eduque, prevenga e castigue duramente a violencia de xénero. É necesario eliminar a estrutura patriarcal como cañete, a que se lle escapa a súa repugnante misoxinia gravada no máis profundo do seu ADN. Temos que garantir os nosos dereitos sexuais e reproductivos, o noso dereito a escoller no asunto do aborto no que Gallardón amosa o mesmo ADN cos seus compañeiros. As leis son iguais para todos. Eu teño claro que Lidia é unha persoa que vai defender os nosos dereitos na Europa. Pero bueno, isto está. Sobre todo nas políticas que van encaminhadas a recortar os dereitos na vida das mulleres. Para comezar, indicar que dende a entrada do PP no goberno se están recortando todos os investimentos adicados a prevención e intervención á violencia de xénero. De feito, case que a diario se produce un novo asesinato dunha muller a mans da súa parella ou da súa exparella. Dentro do conxunto de estados en que exista ningún tipo de reacción por parte do goberno, polo tanto, non se están tomando medidas para erradicar este terrorismo machista. Neste sentido, contábamos cunha das leis máis avanzadas a nivel europeo, tanto en prevención como en intervención en casos de violencia de xénero, pero cas modificacións levadas a cabo por Gallardón, agora unha muller maltratada ten que pasar 24 horas en urxencias para que se dé comezo á intervención dos servizos sociais no seu caso. Por outro lado, a contrarreforma da Lei dos Dereitos Reproductivos e Sexuais das mulleres supón un retroceso de máis de 30 anos na soberanía e decisión sobre os nosos corpos, impoñéndosenos a maternidade como destino de toda muller. Pero estas políticas levadas a cabo polo PP non só están influenciadas polos sectores máis reaccionarios da Igrexa Católica, senón que dende o propio sistema capitalista, íntimamente ligado ao heteropatriarcado, a idea imperante é que as mulleres somos as incubadoras da futura man de obra a explotar polo propio capitalismo. Ademais, estas políticas machistas levadas a cabo polo Partido Popular son paradóxicas en moitos aspectos. Por exemplo, suprímese o dereito ao aborto a vez que se reduce ou se elimina o pouco que existía de educación sexual, que é a mellor ferramenta para previr embarazos non desexados e tamén as enfermidades de transmisión sexual. Ou a supresión dos centros de orientación familiar, levada a cabo pola administración do señor Feijóo aquí en Galicia concretamente. Por outra banda, négase o dereito ao aborto ás mulleres heterosexuais que non desexan ser nais, a vez que as mulleres homosexuais que si o desexan, só estáselles impedindo o acceso á reproducción asistida. E non só existen todos estes ataques directos do Partido Popular ás mulleres obreiras, senón que tamén sufrimos as consecuencias dos recortes en sanidade, en educación, en servizos sociais. Concretamente, no eido dos servizos sociais, outra da paradoxa que nos atopamos do Partido Popular, en concreto en relación á Lei dos Dereitos do Non Nacido, é o feito de que se impide abortar en casos de malformacións graves e, por outro lado, estáse recortando todas as axudas
as persoas con algún tipo de discapacidade. Pero como xa comentaba antes, as políticas do Partido Popular non atacan as mulleres só a nivel estatal ou europeo, en caso de que gañen as vindeiras eleccións. En Galiza, Feijóo, ademais de desmantelar os COF e os PIN, aprobou a infame Lei da Familia e decidiu conceder as subvencións a colexios privados vencellados ao Opus Dei en lugar de dotar as escolas públicas das infraestructuras, profesorado, materiais necesarios para ter unha educación de calidade que podan recibir todas as fillas e fillos dos obreiros e das obreiras. Por todos estes ataques, no último ano, as mulleres de Alternativa Galega de Esquerda vimos participando nas accións levadas a cabo tanto dende a Plataforma Galega polo Dereito ao Aborto como na Marcha Mundial das Mulleres como noutras organizacións de carácter feminista, porque entendemos que a única maneira de facer fronte a todas estas políticas neoliberais, patriarcais e conservadoras organizándonos e unindonos. E para rematar, só dicir que a única pretensión do Partido Popular que as súas políticas reaccionarias, que de seguro porán en marcha no Parlamento Europeo en caso de que non impidamos cos nosos votos este domingo 25, é convertirnos en mulleres sumisas, heterosexuais, católicas, esposas, nais e cuidadoras do conxunto do fogar. Por isto, é a hora das mulleres, porque sen igualdade non hai xustiza social ni democracia. Gracias. Boa tarde. Ahora te como a min e vou centrar o tema sobre ti mesmo. Creemos que un dos temas máis interesantes a tratar podría ser o xeito de facer visualizar o feminismo de forma positiva. Como diría Teresa Moure, non gustamos de ter de convencer as demais de que o feminismo non veu a historia para queimar sus ditadores, para declararnos a cerrar o aborto como anticonceptivo, nin moito menos para odiar os homens. Ben, pois como neste momento temos a sorte de contar con unha muller para o Parlamento Europeo, unha muller feminista onde a xaxa, imos reivindicar unha vez máis, coas palabras de Teresa, o xeito de facer feminismo da nosa candidata. Teresa de Ledo Regal, no ano 2010, desenvolveu entre nós o interesante concepto de liderado entrañable. Tentaba a autora valorizar os acertos organizativos, estratégicos e prácticos da sindicalista Lidia Senra, destacando o seu carácter peculiar. Aquí foi durante moitos anos secretaria xeral do Sindicato Labrego Galego, non actuaba, en opinión de Teresa Ledo, como as cabezas visibles dos corpúsculos usuais. Porque xa fosen dirixentes de organizacións políticas ou representantes de movimentos na rúa, xa fosen solistas de grupos de rock ou intelectuais de referencia, a tendencia é, para o líder, ser un home decidido, ousado, un grande orador, capaz de animar as outras persoas e realizar determinadas accións. O liderado entrañable, pola contra, implica un menor protagonismo persoal, que é cedido continuamente ao grupo que se representa. Desenvolve unha excepcional atención a matices e opinións diverxentes para realmente negociar. En este sentido, acarreta un compromiso cos cuidados de individuos e do planeta, e, sobre todo, unha dose de inseguranza ou de escepticismo a respecto das propias virtudes e das propias convicións que se torna en sabiduría. O liderado entrañable nace no feminismo máis colectivista. Na Marcha Mundial das Mulleres, por exemplo, aínda que figuran nomes de mulleres moi coñecidas e recoñecidas, é difícil distinguir individualidades. Actúan en coherencia co que representa a emerxencia dun colectivo. Entramos todas ou non entra ninguna. O tema é particularmente interesante, porque, a pesar da tendencia histórica para invisibilizar o traballo e o saber das mulleres, sempre houve quen destacase. Que Cleopatra ou Madame Curie fosen decisivas nas súas sociedades non significou moito para o conxunto das mulleres, desde que elas, as mulleres de nomes coñecidos que estaban na historia, eran vistas como excepcionais. O que os feminismos procuran hoxe é xustamente que esa excepcionalidade decaia, que as voces excluídas se vexan incorporadas. Evidentemente, esa democratización non se asemella ao que habitualmente sucede nunha sociedade ferozmente individualista, nin se asemella ao que fan os homes e as mulleres que dirixen departamentos prestixiosos tanto na empresa pública como na privada. O liderado entrañable, o traballo anónimo e colectivo vai ser fundamental, por tanto, nunha época de rexeneración democrática, cando as organizacións, os seus emblemas e figuras están desprestixiados.
Non teño nada contra ningunha loita, de interesa. Visto o nivel de precariedade de ideas frescas, visto o nivel de atroz violencia do mundo en que nos movemos, todas as manifestacións do feminismo están justificadas. Porén, parece irrefutable que as achegas de mulleres de diversas latitudes, de diversas formacións, de diversas biografías, tendan a enriquecer o panorama. E agora, un parágrafo para reflexión. Nos anos 80, Xulia Kristeva, unha feminista búlgara, sinalaba tres períodos diferentes na noita da emancipación feminina. No primeiro estadio, as mulleres querían ser iguales aos homens. No segundo, valorizarían as propias diferenzas antes de entrar ao terceiro e último estadio, que trascendería a cuestión de xénero, ou aceptar que as diferencias sexuais, mesmo existindo, son tan pouco relevantes para clasificar individuos como as diferencias de acordo co velo ou dos ollos. Esta clasificación parece oportuna, de interesa. O feminismo non pode limitarse a colocar as mulleres en posicións máis afectivas de poder. Ten que envolver unha crítica xeral ao modelo social. Neste sentido, ainda aceptando que a maioría das mulleres está nunha posición relegada ou subsidiaria, a igualdade significa aceptar un mundo tal cal é e introducindo mulleres en todos os ámbitos onde agora non están. Habería máis mulleres nos gobernos, nos exércitos, nas orquestas de cámara ou nos cárceres. E o mundo sería igual de capitalista, agresivo, contaminante e caótico. A menos que supoñamos que as mulleres aportan virtudes simplemente por estar aí. A menos que, perdón, en efecto, as que consiguen filtrarse no sistema, como fomos vendo nas últimas décadas, serían as mulleres que máis son, que máis e mellor se xustasen ao perfil do sistema, as mellor cualificadas na comparación cos homens. As máis competitivas, inteligentes e convencionais terían grandes posibilidades de se igualaren aos banqueiros do FMI, aos militares da OTAN, aos astronautas da NASA. A posibilidade do segundo estadio de Kristeva envolve aceptar que as mulleres, tradicionalmente relegadas, educadas para ser sumisas, poidan ter os seus propios valores. Serán valores cualitativos nas marxes. Perdón, cultivados nas marxes. Ás veces, extraños no mundo orientado exclusivamente para o suceso, que explican por que nos sentimos mellor colaborando que liderando, por que preferimos ser moitas a ocupar o podio en vez de ocupar os soíñas, porque as medallas profesionais, sendo interesantes e atractivas, non valen se temos que deixar a alguén querido abandonado ao seu destino. Non se trata de idealizar os cuidados que son extenuantes e monopolizadores, mas sí de recoñecer que a condición do ser humano non está fundamentada só en conducir un coche modelo vestida con roupa de marca e lucindo un corpo que o bisturí diseñou perfecto. A condición de ser humano tamén pode vir dada pola calidade das relacións afectivas que gozamos, pola felicidade que podemos dar a outras persoas, polo tempo ocupado en consolar, en animar, en corrixir, en conversar, polo prazer das relacións sexuais nas que participamos. Porque máis alá das épicas do suceso, existen outras formas de gozo. En esta altura, boa parte do pensamento da humanidade volve a formular unha pregunta básica. Que vida vale a pena de ser vivida? A pregunta sobre a calidade de existencia eleva directamente á economía feminista, que advirte sobre o perigo de estarmos a usar a palabra crise para denunciarmos unha condición de existencia secuestrada polo capital. Non estamos a procurar unha solución para o capitalismo. Golpeado pode cicatrizar as súas feridas. Debemos aproveitar este momento convulso para cuestionarnos a lógica da acumulación, para preguntarnos con que ferramenta podemos mudar o sistema. Cando os ricos cada vez se fan máis ricos e os pobres cada vez máis pobres, cando a precariedade comeza a volverse exclusión. Unha multitud de divisións alternativas xorden na Galiza e no mundo. Coinciden en non querer predicar. Tal vez, como predica a economista e feminista vasca Maia Pérez de Orozco, teñamos que pensar máis neste momento de crise nas condicións que fan que unha vida sexa significativa. Porque consumirmos no mercado produtos de moda, termos un ordenador por cabeza ou ansiarmos outras moitas pertenzas, non quita que teñamos necesidades materiais e inmateriais que o capitalismo nunca conseguiu controlar. Estamos en crise porque precisamos dun salario para todas, sen ninguna dúbida. Mas tamén estamos en crise porque precisamos dar e recibir cuidados, porque precisamos mellorar a nosa relación co planeta, porque precisamos gastar menos enerxía e consumir menos, para termos máis tempo para o sexo, para a conversa entretida, para o debate de ideas, para o xogo, para a amizade, para a arte, para todas as cousas que fan a existencia ser enriquecedora. É a intención de xénero nos discursos a que fai hincapé nestas cuestións. As mulleres acabamos de incorporarnos na historia e iso danos un valor alternativo. Somos as fillas das perdedoras, as amigas das asesinadas pola violencia machista, as comprensivas cantoras da épica do fracaso,
As mulleres cansas, as operarias, as quebradas, as mancadas, as explotadas, prostituídas, excluídas, ignorantes, as queimadas na fogueira, as que non se recoñecen con alguén que teña algo en común con Christine Lagarde, con Esperanza Aguirre ou con Margaret Thatcher. As que non queren mostrar o documento de identidade porque non lle apetece ser identificadas como fillas de ninguén, como nais de ninguén, as devoradoras de soños imposibles, todas nós, as habitantes da encrucillada, as que conformamos unha extraña reunión entre Marilyn Monroe e o Che Guevara. Nós, as inadaptadas, e somos nós as que temos que actuar e as que temos que camiñar. É seguro que Lidia Senra o fará en Europa por nós. Despois de todo isto, de moito máis, estamos dispostos a falar todas as mulleres de AGE, cos colectivos feministas e con quen se terce. Así que, se tedes alguna dúbida, alguna reflexión... Si vos parece, unha iglesia a mí, unha reflexión... Bueno, unha... Ti primeiro, creo que vai ser unha pequena reflexión que ven un pouco a colación da última intervención de Marga, que eu creo que o capitalismo e o patriarcado nutrense un do outro e un non podería existir sin o outro, non? Entón, cando falamos de la nosa proposta, de a esquerda futurista, de que somos anticapitalistas, non podemos ser anticapitalistas sin ser antipatriarcais, non? Porque, de feito, bueno, comentabades tamén agora o tema da incorporación da muller ao mundo laboral, aí a moitos, a ver, que ninguén se sinta ningún home ofendido porque xa partimos da base de que aquí pues non hai machistas, pero bueno, eso tamén, na esquerda tamén hai moito, eso é unha... bueno, xa non sei que... Ah, sí, bueno, parte da sociedade cree que algo tan, bueno, que culpa de que a falta de traballo, entre outras cousas, dende fai anos, culpa da incorporación da muller ao mundo laboral. Aí está o tema de que as mulleres, non, cobramos un 30% menos que os homes. Esa, bueno, é unha das cousas que bueno, que se me ven a mente. Pero non é porque nun traballo, non mesmo traballo, unha categoría laboral, unha muller e un home cobren diferente, non. É que as mulleres, na maioría dos traballos que están relacionados co cuidado, o cuidado reproductivo, as tarefas de cuidados e de reproducción están representados por as mulleres que son eses sectores onde os salarios son máis baixos, non? Entón, sempre se fala, incluso existen os convenios colectivos, limpeza, son limpadoras e cristaleiros, non pode haber mulleres cristaleiros e homens limpadores, non? Por exemplo, isto é algo que existe hoxe en día, e que son moitas cousas que vemos día a día e que son un reflexo, pois, desa sociedade patriarcal e tamén capitalista, evidentemente, non? Entón, pois, a nosa tarefa é moitísimo máis difícil, é o doble de difícil, non? Somos doblemente explotadas e por iso temos que ser doblemente revolucionarias. E nada, é a miña reflexión. Creo que está ben. Sí. Pois un pouco neste tema. Nada, sí. Insisto, non nos vai gostar a los que non, pero falabas de antipatriarcado, capitalismo, ¿no? Sí. Pero aí tropezamos con un conflito, que é un conflito de igualdad. De como? Porque el capitalismo faz moi totalmente igualdad de formación social e de formación de todo. Eu propoño algo que normalmente a xente non le gusta, e sempre cantei con eso, porque tira aquilo que a xente non quere soltar. Como alternativa a igualdade, isto de la equiparación, equiparación, aguantale, equiparación, igual trato.
Porque a igualdade, como cando falabas de o cristaleiro e a limpadora, ¿no? Pues, é un significante que nos leva a que hai que ser igual, como era a primeira etapa que decía Cristeva, ¿no? Yo, para fundir, foi definido por ela mesma, de como feminismo estético. E é importante que a diferenza non se anule en el concepto de igualdade. Entón, equiparación, igualdade ante a lei, igualdade de trato, igualdade de oportunidades, as igualdades todas, pero hai unha diferencia que compre levar de bandeira, que compre non ocultar, porque necesitamente o capitalismo que dice, non, un ses, si tanto se tenga, aquí a producir. E a entidade da muller e tamén a entidade de masculinidade, pois pues, quedan aí completamente ou anuladas ou discriminadas. Yo sé si quedó suficientemente claro, porque como Miguel me protestó, a veces hablo de esto, la gente dice, no, porque hay igualdad, hay igualdad. Pero creo que me ha dicho muy bien un camino, porque creo que quedó posiblemente más claro conmigo. Mira, cuando hablaste de Cristela, ¿qué dice? Es canalista. Yo no entendí muy bien. Era feminista, bueno, tenía más carreras, era física y algo más. Creo que es canalista. Muchos problemas con tu canalista, precisamente, por el posicionamiento femenino. Para decirle, hace muchos años el feminismo ya, bueno, siguen existiendo muchos feminismos de varios tipos, ¿no? Pero ya hace muchos años que el lema fundamental es diferentes y iguales sí, diferentes también. O sea, que quiero decir que ya sabemos que no vamos a ser iguales que los hombres. Lo que queremos ser, vamos a ver, que somos de la diferencia. La mayoría. Hay algunas que no, pero la mayoría sí. Y luego ahora yo, antes de hablar, quería haber hablado un poco de y resaltar el, bueno, todo lo que han hablado es correcto, ¿no? Pero quería resaltar un poco la personalidad de Lidia Senra, porque llevo desde el 2000 trabajando con ella, no codo a codo, pero sí dentro de la marcha. Ella y Isabel Villalba, que es su compañera, nos enseñaron a todas, y no solo a todas las de Galicia y todas las de España, sino a todas las del mundo, lo que significaba el ecofeminismo. Habían otras por ahí, pero ellas fueron las que la llevaron. Lo llevaron a la marcha, pero lo llevaron a los foros sociales, lo llevaron al Vía Campesina, ellas estaban también en Vía Campesina y le dieron ese sentido feminista. ¿Por qué? Porque comprendieron que la alimentación y el cuidado de la mayoría del mundo está en manos de las mujeres. El 80% de la alimentación del planeta está en manos de las mujeres. Aquí no tanto, pero en otros lados, aquí porque vamos al supermercado, pero y tenemos que saber elegir. Pero en los otros países son las que cultivan la tierra, no los hombres. Es un 80%. Son las que les están los grandes monopolios expropiando las semillas, les están metiendo otros cultivos, les están haciendo todo eso. Y es muy importante y entonces se defiende como ecofeminismo el valor de las mujeres, de la alimentación y la crianza de la raza, ¿no? De toda la especie humana, ¿no? Y entonces eso es muy importante. Ellas no lo hicieron entender, yo no los explico también, pero ellas lo... Entonces me parece muy positivo que esté Lidia Senra, que va a defender la pesca, la agricultura, la no sé qué, pero ella tiene en la cabeza que las multinacionales de la alimentación nos están jodiendo y además nos están machacando, que nos están enfermando, ¿no? Con todas sus esto, ¿no? Entonces yo creo que en Europa sí que se va a poder, es muy difícil, claro, si no se tiene la mayoría, pero se va a poder poner una puya ahí, porque a veces la cuestión verde y eso no se toca, pero no sé, y ahí es muy importante, porque es nuestro futuro y el de nuestros hijos y el de nuestros nietos, que estemos sanos, ¿no? Y ella, lo sé porque llevo desde el 2000, lo tiene muy metido, ¿no? Lo tiene muy metido porque ella lo ha defendido.
Y nada más, bueno, hay muchos otros aspectos, pero yo quería resaltar ese porque para Europa va a ser importante. Raquel, yo quería, bueno, expresar algo de desacuerdo con esa afirmación de que el capitalismo está considerado en mujeres sin igualdad, casi que todos preguntamos. Xa vemos nas políticas da dereita, ¿no? Que van absolutamente contrarias á emancipación da muller e a igualdade. E isto, entre outras cousas, ten un motivo económico. E é que no traballo gratuito das mulleres se sustenta a gran parte do sistema. Entonces, non pode ser que as mulleres nos neguemos ao cuidado das persoas. Das persoas cando nacen, cando están enfermas, cando se son maiores, e estas son as mulleres que necesitan ese cuidado. Por iso están en contra das políticas de bienestar, que salen moi caras, a lei de conciliación laboral e familiar, que atacaron tamén, etcétera, etcétera. Xa non digamos o tema, como se chama? A contrarreforma. Claro. Bueno, o aborto, etcétera, etcétera, que hai un sinfín delas. E isto porque ten que quedar moi claro que as mulleres somos máis sensibles e máis dadas ao cuidado das persoas. Vale? Ese traballo tan importante, o capitalismo non o quere asumir. Non o quere asumir por medio do Estado, vale? Ou por medio da redistribución da riqueza. Para que se xa o facemos nós? Outra cousa é que se xamos suficientemente fortes e generosas e renunciamos ao noso tempo libre, ao noso lacer, vale, e despois de sair da fábrica, que vai ser eminentemente unha fábrica de producción femenina, porque todavía hai sectores masculinos e sectores femininos, vale, que despois de sair de traballar, aínda por riba pagamos un traballo que debía ser da sociedade. Eso no, o capitalismo está moi ao loro niso. Cuidadito con eso da igualdade, lle da igual, caso producir. No, nos quede producindo, pero onde temos que estar? E de feito a lei da familia, en fin, infinitud de leis e de contrarreformas que, vamos, que van en contra de iso.